Agora, desde Pontevedra, Verán Verán, copatrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. E iniciamos esta segunda parte deste Verán Verán. Falamos de retornos, de voltas, concretamente da volta ao cole. Pequenos e non tan pequenos tocoulles voltar á rutina nesta terceira semana de setembro. Alegrías, reencontros e algún que outro choro deros en cita nos centros ao longo destes días. E de seguido, na seguinte reportaxe da nosa compañeira María Díaz de Localia Vigo, imos a ver como marchou esta volta ao cole. 200.800 niños han iniciado el curso escolar en toda Galicia este lunes y nosotros en Vigo nos hemos venido al Colegio de Educación Infantil Monte da Guía para saber cómo comienzan en general, como siempre, con muchos nervios, con ganas de ver los amigos y también ya casi echando de menos el verano. Sabemos ya cómo afrontan los padres este inicio del curso, en la mayoría de los casos con mucho alivio, pero ¿cómo lo afrontan los centros escolares? Vamos a hablar ahora con la directora de este centro escolar, el Monte da Guía, Chus Iglesias. Muy buenas tardes. Hola, buenas tardes. Me imagino que mucho trabajo el que queda por delante e ilusión también para el profesorado. Efectivamente, mucho trabajo por delante, mucho trabajo previo para organizar el comienzo de curso, porque hay un trabajo anterior del profesorado que no empieza el mismo día que los niños, y con mucha ilusión. Ánimo con lo que tenéis por delante, y si nos dejáis vamos a un aula para hablar con los más pequeños. Muy bien, muchas gracias, podéis ir. Pues vamos ya, si os parece, dentro del aula para hablar con la profe y con los peques de 5 años. Hola. Hola. ¿Se puede? A ver, empezamos por aquí, Adrián. ¿Tú tenías ganas de venir al cole? Sí. ¿Sí? Y yo también. ¿Y vosotros? También. Yo no. Tú no, y cuéntame, a ver, vamos a hablar. ¿Por qué no te apetecía venir al cole? También. Porque me gusta estar de vacaciones. A mí también. A mí me gusta que el tobogán sea nuevo. ¿Es nuevo el tobogán? Sí. ¡Qué suerte! ¿Tenemos? Un tobogán nuevo. Ay, eso es guay, ¿verdad? Sí. ¿Y qué más cosas son guays en el cole? Pues lo que son guays es divertirnos, jugar, ir al patio y que llueva nada divertido para nosotros, porque los mojamos y los desfilamos para arriba. ¿Qué es lo que más te gusta? El tobogán nuevo. Uy, este tobogán que está, gracias Elena, que está teniendo muchísimo éxito. Aquí en este cole nos queda una mesa de estos niños de 5 años y vamos a visitarlas porque hoy tienen que salir todos ya que estamos en clase. A ver, chicos, chicos, que tenemos un cable que anda pululando por aquí. ¡Oh, qué guapos estáis saliendo, Dios mío! A ver, me han dicho que tenéis un tobogán nuevo. Sí. Eso es muy guay, pero yo sé que hay cosas que el primer día del cole no son tan guay. ¿Qué tal nos hemos despertado hoy por la mañana? Bien. ¿Bien? ¿Has madrugado o te han tenido que despertar mamá? No, dormí con papá, y nos tuvimos que levantar a las 7. Anda, papá ha tenido que madrugar también hoy. Marta, lo primero, encantada, gracias por dejarnos pasar y hablar un poquito con ellos. Se nota cuando llegan del verano, ¿no? Llegan con muchas ganas de hablar, sobre todo, sí, muy movidos y con muchas ganas de verse, porque muchos no se ven en todo el verano, entonces están, sobre todo, gestionar los tiempos de hablar y de escucharse, en una clase así de 25 además, que es lo más complicado. Fuera del colegio, de nuevo, hacemos lo que hacíamos al principio, volvemos a hablar con los padres, pero esta vez de forma más genérica. Hablamos con la portavoz en Vigo de las FOAMPAs, de la Federación de AMPAs de Vigo, Bertila Fernández. ¿Qué tal? Muy buenas tardes. Hola, buenas tardes. Y hay mucho que hablar porque sí es cierto, dentro del cole está el trabajo habitual de los profes, el revuelo habitual de los niños, pero fuera los padres, las federaciones, las AMPAs, continuáis preocupados porque en medio de la situación inestabilidad política que existe, tampoco vosotros tenéis muchos datos de lo que va a ocurrir en este curso escolar.
Así es, hay una incertidumbre, un enfado general en la comunidad de padres y de madres porque no sabemos qué va a pasar. Sí es cierto que la LOMCE no la admite la comunidad escolar y no estamos hablando de Fuampas de Vigo, sino a nivel de toda España. Es una ley que supone un retroceso tremendo, no evoluciona, no está elaborada por profesionales. Bertila, muchísimas gracias. Nos quedará mucho curso para seguir hablando de estos asuntos. Efectivamente. Pues ya lo saben, nos queda mucho curso por delante. Inauguramos con el mes de septiembre este inicio del calendario escolar, que es calendario también para nosotros. Toca trabajar ya con los niños en el cole para ayudarlos a ellos y para seguir estando con ustedes. Como ben dicía a nosa compañeira María Díaz de Localia Vigo, queda moito curso por diante, pero que nos queda o resto tamén é voltar á rutina. Nos seguimos agora falando de máis asuntos. Seguimos falando agora dun produto fresco e de calidade. Para isto temos que facer referencia, sen dúbida alguna, á empresa Pesca de Rías. Pois ben, neste venres, a nosa compañeira Úrsula Lorenzo estivo na conservera Antonio Pérez Lafuente en Vilanova de Arousa. Se hai unha industria característica da nosa terra, esa é, sen dúbida, a industria conserveira, que coa nosa materia prima e o bo saber facer dos nosos homes e mulleres, o resultado non podía ser mellor. Hoxe estamos en Vilanova para coñecer unhas conservas que son pan de mar. Isto que temos aquí é sardiña daqui do lado. El show que ha llegado de la cofradía de Rianxo. En este momento están pescando en la ría con un arte tradicional que es el xeito. Es un arte muy selectivo, ya que queda atrapada en la malla, en la red, una a una las sardinas y con un tamaño definido. A pesca artesanal é a garante da sostenibilidade do recurso e ademais é a que fai que a xouba chegue así, ben enteiriña e con todas as súas cualidades intactas. No es pescada en una red como puede ser el cerco, donde la sardina se viene apretada, puede llegar hasta, si no está bien manejado, puede llegar hasta un poco amasada, ¿no? En este caso es una a una, por lo tanto la calidad siempre ya es inmejorable. Y luego este proceso es capturada al alba, al amanecer, llega a planta, se procesa, se descabeza, se cuece y se empaca. A primera hora de la tarde ya está la sardina en la lata. Garantías que se cumplen gracias aos documentos. Cada vez más el consumidor exige información y cada vez se decanta más por los productos que tienen la información, o sea, quiere saber de dónde viene lo que contiene la lata, el producto que sea. El sello Pesca de Rías es un sello que va más porque garantiza la frescura, la pesca artesana y la sostenibilidad de dicha pesca. Eso es muy importante porque garantiza al consumidor a ciencia cierta el origen del producto que contiene la lata. Estos documentos son fundamentales, es una manera de que el consumidor esté informado con una garantía de que lo que está comprando proviene de la pesca de Galicia. Pois non sei vostedes, pero eu quedo xa convencida e marcho a disfrutar. Moitísimas grazas a nosa compañeira Úrsula Lorenzo por achegarnos unha semana máis esta reportaxe dende Pesca de Rías. E nos seguimos agora con máis asuntos. Falamos das artes escénicas galegas, concretamente dun actor en mayúsculas. E para isto xa lle damos as boas tardes neste verán a Luís Iglesias. Luís, moi boa tarde. Moi boas tardes. Bueno, benvido a este verán, é un auténtico placer terte connosco. En primeiro termo, para entrar así un pouquiño en materia, contanos en que proxectos estás involucrado a día de hoxe, porque o teu é un non parar, non? Bueno, sí,
o noso é temporeiro. Dicía un compañero hai anos, un compañero de Madrid, dice, neste oficio ou morres de sono ou morres de fame. Unha das dúas, non? Entón, cando ven todo xunto, como cando va a recoller a uva. Mellor morrer de sono, non? Moito mellor. Mellor era non morrer. Pero hai que escoller... Iso é imprescindible. Efectivamente, hai que escoller mellor de sono, sí. E foi un verán realmente... Movidiño, non? Sí, moi movido. Estivemos ca quinta temporada de Pazo de Familia. No medio tiña outros proxectos, estaban proxectos con Xavier Deive, Filosolfando, Sede de Mal, cantaba cunha Big Bang, estaba ca Galicia Big Bang, e tivemos algúns bolos, que foi un verán duro. E agora, pois nada, acabamos hai 15 días Pazo de Familia, a quinta temporada, que empezará, supoño que a emitirse xa. Esperemos que a xente lle siga gustando. Foi a acabar, empecé a preparar un monólogo para Noites de Retranca, que estrei aí, nada, o domingo pasado. Como marchou esa estrea? Pois foi moi ben, como en todas, 5 minutos antes, dicindo por que me meto eu nisto, sabes? O sea, que necesidade hai? Pero despois poñer un pé no escenario disfruto moitísimo. Disfrutei moito porque ademais era un monólogo que escribira eu e sempre tes a dúbida, faralle graza a xente as cousas que a mí me fan graza. A mí pareceme complicadísimos os monólogos, Luis? A mí tamén. É unha cousa moi compleja, porque algo que che pode fazer moita gracia a ti, o mellor o público non lle fai nin a mitade, non? Ademais, aprendín, non é o primeiro do xénero, porque fixemos 2 espectáculos que medio escribimos noso texto, eu escribín bastante parte del, estivera antes noutro espectáculo de monólogos, que ainda que o texto non era meu, pero, bueno, traballei, non? E deime conta, aprendi moito, creo, queda moito por aprender, pero creo que aprendín, por exemplo, que o humor é matemática pura. Entón, hai veces que ti tes un monólogo de humor, este chiste é moi bo, pero os tres que veñen a continuación non son tan bons. Entón, hai que sacrificar o bo, porque ten que ir progresivo, sabes? Hai unha certa matemática de aquí fago chiste, paro, rite, e logo, non? Claro, iso é moi difícil de traballar, é un traballo casi de alquimista, non? Noites de Retranca, falabas que é un novo proxecto, primeira vez que estás nestas Noites de Retranca, creo, por onde vas a estar, non? Por onde podemos ver? Con xente moi boa, aí estivemos con Digón, que é un especialista na materia, con Marcos Pereiro, que, bueno... E agora imos estar en Pontevedra e en Vigo con Touriñán, que non che digo nada, os outros éramos, non, Touriñán, que é un monstro. E aí estaremos o 24 deste mes de... Se non poñémoslo todos en internet, Noites de Retranca... Pero teño aquí, porque como a miña memoria non é moi boa, o 24 de setembro en Vigo e o 8 de outubro en Pontevedra, no Pazo da Cultura. En Vigo estaremos no auditorio do Mar de Vigo, ás 9 da noite. Bueno, pois falamos deste monólogo, falamos tamén de outras actividades, contanos un poquinho, tamén tes aí unha obra de teatro, non? Unha obra de teatro que empezamos tamén, en que traballan os outros, non? Parece que traballan outros. Tempo aburrirse non ten, Luis Iglesias? Non. Pois tamén empecé unha obra de teatro con Cándido Pazó, dirixindo e fixa a adaptación do texto, que é de Martin McDonagh, é un autor que xa se representou varias veces en Galicia, fixose 3 ou 4 pezas, o Cráneo Furado, a Raíña da Beleza de Linery, bueno, aquí estamos, el fixa a adaptación e está dirixindo, e supoño que a estrea é para mediados do mes de outubro, e tamén viremos por Pontevedra e por Vigo, pero o mellor é que miren en Facebook o Tolleito de Isman. Se poñen o Tolleito xa o topan, porque as datas aí xa as teño máis complicadas e non se van a acordar de todas, entón tamén para que, non? Bueno, pois imos a coñecer un pouquiño máis a figura de Luis Iglesias, xa saben todos vostedes, voltará a pantalla dentro de moi pouquiño, terémolo tamén en monólogos, en Pontevedra, en Vigo, seguro que en outras moitas cidades, e terémolo en teatro tamén nos vindeiros meses, pero falamos un pouquiño da túa chegada ás artes escénicas, como e por que chegas, Luis? Nun comezo estábamos, por así decirlo, detrás das cámaras, non? No mundo da doblaxe. Sí, e tamén iso foi un pouco por casualidade, non? Outro día falábamos destas cousas, porque eu non creo demasiado na sorte, non? Creo que a sorte é unha oportunidade que te pilla preparado, pero se non estás preparado é igual que pase a oportunidade por diante, non? E tiven varios exemplos na miña vida que mo deu xente de fora. Eu acordo unha vez facendo un traballo con Karpin, con Valery Karpin. Sí, o xogador de fútbol, non? Ele era estonio, en Estonia o fútbol, nada. El preparouse toda a vida para un día que o viron os oteadores do exército e o fixeron xogar no Dinamo de Moscú, me parece, algo así. Toda a vida se estivo preparando para un día, non? Pero colleu non preparado. Entón non é sorte, ten que darse a circunstancia. E a min pasoume iso ca dobraxe. Hai 30 anos en Galicia, un rapado rural como era eu, era prácticamente imposible que te dedicaras a ser actor, non? A menos que foses a Madrid, quen lle dicía a meu pai, que eu que marchaba para Madrid para ser titiriteiro, non? El tiñame destinado a ser banqueiro, e ao final salílle titiriteiro. Pero toda a vida estivera eu preparándome para, creo eu, para ese momento. Falamos, en primeiro termo, desas dobraxes, Luis, dobraches
a todos os actores, por así decirlo, en mayúsculas tamén, habidos e por haber, non? Moitos, non todos non, pero a un teñe especial cariño que é Paul Newman, o sei, non? esa é a miña debilidade, porque me caía moi ben, eu non son nada mitómano, pero Paul Newman, aparte de parecerme o home máis guapo do mundo, estarás de acordo? É moi guapo, moi guapo, moi guapo. Eu creo que non houve ninguén máis guapo que Paul Newman, pero aparte diso, creo que era un grandísimo actor e unha grandísima persoa, sempre foi unha figura que me caeu moi ben. A outros actores, hoxe vi unha película de Mel Gibson que me parece un grandísimo actor, pero como ser humano teño as miñas dúbidas, incluso de se é humano, non? Pero el non, Paul Newman é unha debilidade. Tiven a fortuna de que me caeron xente moi importante que aprendín, tamén o di Antonio Morelos isto, aprendimos cos mellores, non? Porque de repente estás durante, agora hai 2 anos que prácticamente non dobro, pero 28 anos... 28 anos dobrando, non é menos, claro. E vendo os mellores do mundo facendo cousas, ou és moi burro, algo sempre che queda. E como facemos ese cambio, ese salto? Como pasas de dobraxe a estar diante da pantalla, Luís? Pois porque sempre tiven, eu realmente viña do teatro amador, gustábame moito a música, eu sempre quixen ser un músico que fose actor, e ao final foi un actor que lle deixaron ser músico, non? Estou encantado. Logo falaremos do mundo da música e tamén tenos moito que contar. Andamos aí metidos. Entón, eso, empecéi... Perdón, despistouse... Como fixemos, porque normal, como fixemos ese cambio, non? De actor de dobraxe a estar diante das cámaras. Que che dicía iso, que eu empecé en dobraxe, en uns anos que había moitísimo traballo, porque non había nada dobrado ao galego, pero sempre aproveitei a oportunidade que aparecía para facer teatro, empecé a facelo, entón, seguín facendo teatro, tan pronto apareceu unha oportunidade en televisión, presenteime en Terras de Miranda no seu día, bueno, xa antes fixera outra serie que me chamaran, a primeira cousa que fixen foi un prota tamén, Un mundo de historias, e logo Terra de Miranda, e logo Matalobos, e xa empecé nese círculo, non? Pero sempre tiven a inquedanza de non quedarme facendo unha cousa, con todo o respeto, é dicir, eu teño compañeros, por exemplo, dentro da dobraxe, que son especialistas na dobraxe, son boísimos, non? E non lles apetece facer outra cousa. Non lles apetece estar diante das cámaras, non? Nin diante das cámaras, nin ao mellor probar un monólogo. Bueno, son especialistas niso, e son formidables, non? E, bueno, é unha opción de vida. Eu sempre fun, se me permite a expresión, un cuinquedo, non? Entón, sempre, se tivemos a sorte en Galicia de que se nos dan moitas oportunidades porque non había nada, que tamén é unha desgracia, non? Entón, danche as oportunidades e aproveitas, non? Intenta facer todo e intenta facelo ben, logo xa veremos o que chegas. Cal foi ata o momento o teu papel máis importante? Non sei se Carmelo Matalobos, témolo claro, non? Sen dúbida, si foi unha oportunidade para que tamén ao mellor estaba preparado, é dicir, fixen o casting, realmente non ia facer o casting para Carmelo, o que pasa é que a separata, sabes, a secuencia que che dan para facer o casting, sí, o casting, non? Deronme de Carmelo, eu lin aquilo e isto é boísimo, isto é boísimo, preparei na que eu creo que nunca preparei un casting tanto na miña vida. Este papel é meu. E cando cheguei, acórdome da expresión de Toño López, que era o director, dixo, bueno, xa temos a Carmelo, máis fastidielles os planes, dixo, agora hai que buscar outro para outro personaxe aquí, que non o vou dicir. Bueno, falamos da personaxe máis importante, eu quería preguntarlle a Luís Iglesias tamén o formato no que está máis cómodo. Estamos máis cómodo en monólogo, en teatro, en televisión? Cal é o formato que máis che gusta? Eu non vou dicir iso de... Hai unha especie de moda, tamén, dito isto con todo o respeto, non? Entre os actores de o teatro. Sí, verdade, os actores soedes dicir que sempre o teatro porque ten o directo e a percepción do público, pero todo terá o aquel, digo eu, non? Claro, eu se me dicen que sitio estou cómodo nun plató de televisión, todo hai que dicirlo. É o único sitio que sei onde deixo as cousas. Sí, pero sei o que fixen os últimos 5 minutos na casa, non me preguntes, non? Pero eu creo que non é un problema tanto de medio como de atoparte cómodo no que faz, é dicir, entón, hai veces que estás facendo... O teatro é certo que ten a adrenalina do directo, non? Outro día, o monólogo ten a adrenalina do directo, entón, saes aí, a ver que lles parece, tes que facer rir, que non é doado, Non, moi difícil. Entón, tes que facer rir e a ver que pasa, entón, veña, non, é como unha especie de suicidio, veña, se non che gustou o que lle vamos facer, vas ter que aguantar 35 minutos, entón, é unha carga de adrenalina moi forte, é certo. Pero hai veces que estás facendo unha obra de teatro e non estás cómodo, a veces estás facendo televisión que parece que para algunha xente que a ten un pouco de menos, a mí parece que é un traballo maravilloso, porque tens que resolver moi ben en moi pouco tempo. E tes, igual que é con presupostos, además, que ti sabes desto, non? Que traballamos con presupostos 7 veces inferiores a Madrid, por xa non quero dicir nin Hollywood, e a xente cando ve un produto noso non ve a etiqueta.
Disfruta, non? Claro, Xa está. ou lle gusta ou non lle gusta, se non che gusta cambias de canle, non pon, este costou 90.000 e este 700.000, non, se non me gusta cambio. Entón, competir nesas condicións é duro, e creo que ten moitísimo mérito tamén. Entón, eu depende do traballo no que me sinta, e adoito sentirme cómodo en todos. Luís, estamos fora de tempo, pero tiña dous preguntiñas que facerlle a Luís Iglesias, entre eles o mundo da música importante para ti tamén, e tes a oportunidade tamén de profesionalmente dedicarte de algún xeito tamén ao mundo da música, non? Deume un programa de TVG que era Hecho Cantar, que me facían cantar unha canción ao final de cada programa, e aí coñecín fixos unha Big Bang, Galicia Big Bang, e convidaronme a estar con eles nun espectáculo que é un musical de 2 horas, e a verdade, disfruto moito, tanto como paso mal, porque é o único mundillo que eu non controlo, ter a 18 mestres detrás, é como, en fin, vamos facer o que se poida, non? Bueno, e xa para rematar, algún papel que lle gustaría especialmente interpretar a Luís Iglesias? Non teño, que teño, isto é casi un segredo, porque creo que só o sei eu e a miña almofada, non? Teño o plan de algún día, facer unha cousa miña, teño na cabeza, é unha especie de monólogo disco, é dicir, serían temas musicais que compoño eu, que xa levo 3 feitos, con pequenos monólogos, toda unha historia, creo que xa teño claro sobre que, é historia, literalmente, a historia dun amor, un amorciño pequeno que nace e que vai medrando, entón, como chega ese amor ao amor adolescente, ao amor adulto, en fin, hai cancións para cada unha desas etapas. Bueno, polo que vexo un pouco evolucionado xa está ese proxecto, non, Luís? Está aquí na cabeza, e iso sí que é unha, dicíalle un día a unha amiga, vivo do que quero, o meu seguinte soño é vivir do que me ilusiona, eso é unha ilusión que teño, entón, Pois con esa ilusión nos quedamos e seguiremos moi de preto este proxecto que ten na súa mente Luís Iglesias. Luís, a nosa mente nos queda brindar con Martín Codas, pareceche? Mira, ti que desgraza. Pero antes de nada, imos dar paso a nosa compañeira Paula Palomanes, que estivo con 2 corredores de rally, eles son Tino Iglesias e Adrián Campaña. Quedamos con esta reportaxe e brindamos agora sí co gran actor Luís Iglesias. Un placer. Saúde, moitas grazas. Saúde. O deporte do motor é un dos máis seguidos na nosa comunidade de Galicia. Conta cunha fiel afección e en case todos os recunchos da nosa comunidade hai un piloto que destaca nesta modalidade deportiva. Hoxe imos a coñecer un pouquiño mellor que hai detrás do mundo do rally da man de 2 pilotos da casa daqui do Salnés. Falamos de Tino Iglesias e de Adrián Campaña. Ola, son Tino Iglesias, son de Ribadumia e son piloto de rally. Ola, moi boas, son Adrián Campaña, son de Caldas de Reis e son piloto novato do Campeonato Galego de Rally. Rasante fondo, 25, izquierda redonda 2 por dentro e salimos de rasante izquierda fondo, 15. Xa levo bastantes anos. Non é que empezara moi xoven, pero levo moitos anos. Nunca pensei en chegar a correr rallies, a verdad. É unha modalidade, un deporte moi caro e, bueno, sempre de aficionado. Empecé, en principio, un tramo do rally do Albariño, pasaba pola beira da miña casa. Despois, empecé a correr de copiloto e despois que comprei un coche para empezar a facer algo, non? Aunque che gusta ir ao lado, ir ao volante é moi distinto. Para a primeira carreira levábamos un patrocinador dun amigo e sin patrocinadores. Carreira a carreira, viñeron resultados, obviamente para seguir facendo carreiras tuvemos que buscar a vida e foron aparecendo. Os primeiros campeonatos foron sobre todo de slalom, porque era unha modalidade que non facía falta un coche moi potente para poder estar arriba, pero despois xa vas tendo coches algo mellores, ao mesmo tempo vas aprendendo algo e xa me pasei ao rally. Vou primeiro da clase de propulsión da traseira e despois estamos metidos dentro da Pirelli, Totén, estamos quintos, pouco a pouco. O máis importante é aprender cada carreira, onde que sala ben ou mal, sempre aprender. É unha pasión ou unha enfermedade, depende como se queira chamar. Desde fora parece peligroso, pero non é peligroso. A verdade é que síntome o doble de seguro que nun coche de calle. O mellor, polos aficionados, hai veces que non están moi ben colocados, sínteste un pouco inseguro. Todos os deportes ten o seu riesgo, pero eu creo que en rallies é dos menos. Para un rapaz que empeza a correr, para mí é mellor que corra nun rally que corra na carretera. Es que revisar o coche, a ver que neumáticos vas levar,
A preparación dun rally leva moito estrés, moito tempo, moitas horas, moitas veces estás hasta as 4 da mañá, levantaste e vas a traballar, eso é unha semana antes dun rally. Entonces, casi chega o rally e como está todo preparado, pois máis ou menos xa estás máis tranquilo. Os nervios, unha vez que se pon a hacer o crono para sair do tramo, eu creo que desaparece. O aficionado dos rallies ou é aficionado ou non é. A afición é todo, é xente que hai, eu penso que cada vez hai máis pilotos e hai máis xente correndo. Hola, son Tino Iglesias. Eu son Adrián Campaña. E queremos mandar un saludo a todos os que ven. Verán, verán. Moitas grazas a Tino Iglesias e Adrián Campaña por abrirnos as portas deste mundo do motor, por contarnos un pouquiño máis o que hai detrás dese mundo dos rallies. E nós, co seu permiso, en nestes intres dende as rúas de Pontevedra, imos a tomar uns minutos de descanso. Quedan agora con noso grupo da semana, con Ildemaro, e axiña estamos de volta con moita máis festa e entrevistas aquí neste Verán Verán. Suave. Hoy por la mañana pensando sin razón y por la tarde buscándote y por las noches vagando sin control. Bien sabes que tú te dejabas llevar por este amor, la locura romántica que se adueñó de mi pobre corazón. Tú y yo, así, juntitos los dos, amándonos, tanto tiempo deseándote y tantas noches soñándote. Toda mi noche eras tú, y tú, y tú, y el día eras tú, y tú, y tú, y esa ladrona eres tú, esa bandida fantástica. ¿Cómo pudiste robarme el corazón? ¿Cómo arrancaste de mi alma la razón? Y esa bandida eres tú, una ladrona fantástica. Y ahora me toca arreglarlo todo yo, y ahora me toca enmendar mi corazón de nuevo. Estás conmigo y compartes este amor. Sé que no vas a marcharte, no. Sé que no vas a arrancarme el corazón. Bien sabes que yo pagaba triste por la desilusión, y tú viniste a salvarme, a curarme las heridas de otro amor. Tú y yo, así, juntitos los dos, amándonos, tanto tiempo deseándote y tantas noches soñándote. Toda mi noche eras tú, y tú, y tú, y el día eras tú, y tú, y tú, y esa ladrona eres tú, esa bandida fantástica. ¿Cómo pudiste robarme el corazón? ¿Cómo arrancaste de mi alma la razón? Y esa bandida eres tú, una ladrona fantástica. Y ahora me toca arreglarlo todo yo, y ahora me toca enmendar mi corazón de nuevo. ¿Cómo pudiste robarme el corazón? ¿Cómo arrancaste de mi alma la razón? Y esa bandida eres tú, una ladrona fantástica. Y ahora me toca arreglarlo todo yo, y ahora me toca enmendar mi corazón de nuevo. Agora, desde Pontevedra,
Verán, verán. Copatrocinio de Adegas Martín Kodax. Denominación de orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas.